Eu naquela altura estaba moi implicado no movimento de Nunca Máis, para denunciar a incompetencia que foi naquela altura e a mala fe en algúns casos da xestión do Prestige, desa tremenda tragedia que nos conmocionou a todos, pois saía así moito humor negro. Entonces me chaman estes directores, Xavi Sácome e tal, e Martín, e me contan así un pouco por riba e apeteceu moitísimo a historia. Aparte que é unha historia épica, porque no fondo un tío que acaba superándose a sí mismo e dentro dese contexto que tiña esa parte de denuncia e esa parte de humor. Entón dixen, bueno, estou como na casa, estou perfecto, e tireime de cabeza, claro. Toni Carballo, encasilloume ese papel, nunca fixen, pasoume como Luke Skywalker, que fixen ese papel e aí quedei. Durante moito tempo pensei que nós tiñamos que vivir en compartimentos estancos, non podíamos ser como homes do Renacimento, en compartimentos estancos, non? O eres músico, eres actor, e iso é unha auténtica aberración, unha auténtica mentira. Gústame moitísimo a interpretación e a música, e eu creo que non hai por que facer compartimentos estancos. A música exixe unha disciplina tamén de escalas, de tocar, de crear, tal, e un personaxe tamén, dos teus. Astra, Miles Davis inspirábase oindo falar a Marlon Brando, así que para que vexas que non hai, insisto, non hai compartimentos estancos na arte, se pode expresar de calquer maneira, por iso que síntome cómodo expresándome, nada máis. Se teño algo que dicir, se non, mellor que estar calado. Empeza por a inteligencia. Cando alguén pois non ten sentido do humor, o que lle falta en primeiro lugar é sentido común, e despois, claro, esa pincelada de inteligencia, que se pode cultivar a inteligencia, non é un don celestial. O humor, en primeiro lugar, mostra a inteligencia, e se o humor, dende logo, a vida ten menos luz. Na gracia que teñas, non hai límites. É que os límites ponos o espectador, pero non por culpa do espectador. O espectador nunca ten a culpa de nada, nunca. Pero a intención sempre está detrás de todo. Entonces, se a intención é comunicar, e iso se fai con talento e con inspiración divina, porque a veces fai falta divina, e chegas, non ten límite ningún, e os chistes tampouco ten límite ningún, non hai límite. Cando ofende, cando non ten gracia. Cando non ten gracia. Entende? Incluso eu perdono que se meta a pata, sabes? Perdono porque é unha investigación que se fai, é unha investigación. Despois, se ti vives da controversia e vives da sangre, claro, entón eso a mí non me mola. Se tens que tirar por aí, tal, porque se ves que eso che dá repercusión, te hipnotizas que a repercusión, entón, bueno, pois se queres tirar por aí, vale, a palos e veña a motor a guerra e dalle duro. Pero eu, sinceramente, disculpo moitos, porque, joder, tens que desbrosar na selva, tío, por eso creo que non hai límites de humor, non é como, sabes, ostras, estás aprendendo a operar, tío, é como que ser médico, que ser operar, salvar vidas, tío, salvar a vida, chegar ao corazón, para eso terás que operar con unha espinilla e terás que ir investigando, sabes, sin matar a ninguén, joder, claro. O imán do Amazonas é unha cousa que me apetece especialmente, porque levo anos indo á selva amazónica, estando en contactos con comunidades nativas, donde para min está o que implica ser humano. Eles non tocan nada do entorno, nada. Se hai que tocar algo, tocan no dentro a través das súas ceremonias chamánicas, e non tocan nada, entenden que todo ten que ser, todo está como ten que ser, obviamente, e nós cambiamos todo alrededor e non tocamos aquí, o sea, xusto ao revés, e mira como estamos, non? E, bueno, eu estaba aí como gravando de vez en cando, ainda que era un viaxe persoal, un viaxe que quero que fago eu, porque a mí me gusta e participar en todo eso, pero, bueno, como de algún xeito sempre quixen financialo. E iso te pode ser un documental. Pero non atinaba, apuntaba mal, porque o que me chamaba a min a atención que era esas experiencias chamánicas, compartir a selva, todo, pois non era o que gustaba. O que gustaba máis era todo o que implica chegar á selva, tipo máis callejeros, non viajeros, esta movida. Entón, porque é moi atractivo tamén, porque a mí non me chama a atención, eu vou así como un fasta chegar á selva, pero claro, todo chegar a estes povos, como pode ser Porto Maldonado, todo isto que rodea a selva amazónica para entrar, non? Pois iso é o que máis interesa, eses mercados, esas historias. Entón, gravei ese tipo de cousas e algunha pincelada da outra máis sutil, e agora estamos montando aí con a produtora esta, con Óscar Doviso, estamos montando estas pezas de documental de o imán do Amazonas. Imán, o imán, que ten ese doble sentido, non? Imán,
Pero eso ven do imán anaconda, porque a anaconda a partir de 9 metros non pode cazar, ten un tamaño tan grande que non pode cazar. E entonces genera algo que eles nativos chaman o imán, e os biólogos non saben ni siquiera o que é, pode ser unha feromona, pode ser unha vibración que atrae as presas á propia anaconda. A anaconda queda debaixo dun perezoso e queda quieta, o perezoso de repente se solta e cae, cando un perezoso pode morrer e quedar enganchado, morto. E en cambio, é curioso, e aí nese documental hai testemunhas de unha tía concretamente que notou esa forza da anaconda, o cual implica que ahora estes povos que comentaba que van destruindo a selva e avanzando e tal, pois agora cortan a cabeza esa anaconda e venden aos comercios para atraer os clientes. É unha cousa tan terrorífica.